Ya hace una semana que terminó la temporada y nosotros, antes de nada y de empezar a hablar de las primeras noticias y rumores, vamos a poner nuestras notas. Esto es Uno de Nueve, Uno es de Nuevo, tu podcast de confianza, pero eso tú todavía no lo sabes. Y es que sí, ya terminó la temporada, los jugadores están de vacaciones, pero nosotros seguimos aquí un día más y hoy estamos todos, no como el otro día. ¿Qué tal, Xurxo Gómez, que nos abandonaste el otro día por tus días libres? Que xa tocaban. Sí, la Igual verdad que as vacacións xa empezaban a tocar, así a chamar a porta en plan de "Hola, cando podo entrar?" La verdad es que sí, la verdad es que sí. Bueno, está sendo duro, todo o mundo de vacacións, nós non, e nós hoxe gravamos tarde, tamén hai que dicilo. Porque hay otra buena noticia en Coruña, que es el ascenso del Básquet Coruña al ACB. Está siendo un año, vamos, espectacular para la ciudad. Bea Rizado, ¿cómo lo viviste? Que incluso Bea y yo estuvimos sufriendo con el partido, ¿eh? Eu, bueno, non contaba eu estar sufrindo por un partido de baloncesto, pero Sí, a verdade é eu que eu pasei pipa. Creo que hasta me vou ver máis partidos. Sí, bueno, es un poco lo que tiene Coruña, ¿no? Que se involucra mucho con, ya no solo con el deporte, sino con todo lo que sucede en la ciudad, y el deporte tira mucho aquí en Coruña. Y ahora falta este viernes que el Liceo pues siga con esta tendencia, aunque ellos ya ganaron la Copa del Rey. ¿Vas a ver el Liceo, Jorge Lema, o cómo vas a hacer? No. ¿O que no? No digas que no en directo. Vamos a tener que volver a empezar este Sí, sí que vou ver, sí que vou ver. Despois Bueno, de que igual el Liceo el viernes no lo puede ver porque es al mejor de 5 el Liceo, entonces, pero ya los últimos partidos sí. Sí, no, vou ver o Liceo. Despois de que me apuntaras cunha pistola hai uns días, claro que vou ver o Liceo. Bueno, ya han empezado a lo que hablábamos, los jugadores están de vacaciones, todos menos uno, que está recuperándose de la lesión, que es Mella, y nosotros, antes de empezar a hablar, o bueno, podemos empezar a hablar ya por todas las noticias que hemos tenido esta semana, porque precisamente mientras el Básquet Coruña jugaba el sábado, ¿no? Precisamente justo cuando empezó el Básquet Coruña empezaron las noticias en el Depor también, que yo no sé cómo habrá gestionado nosotros, porque bueno, estamos un poco repartidos, pero no sé cómo habrá gestionado esto los demás de Coruña, los medios de comunicación de Coruña, porque estaban casi todos en el Coliseum y empezó a llegar un montón de despedidas. Despidieron a Mulatier, bueno, acá, los cedidos se marcharon, Grajera, Mulatier y Stoichkov, y luego los que acababan contrato, ¿no? Que Non todos. Non todos. No todos, no todos, es verdad. Anunciaron la de Escudero, que fue la última, la que cerró las salidas, porque fue un poco más especial, ¿no? Con un vídeo de despedida Cristian de Herrera, capitán. que xa o sabíamos. Cristian Herrera, y ya, ¿no? E xa, Sí, pues cinco. Porque falta otro que Ximo termina Navarro, contrato, que es Ximo Navarro, claro. Que está aí pendiente de renovar. Bueno, a día de hoxe o que sabemos é que vai moi ben encaminhada, pero Bueno, y que dice mucho, ¿no? Que hayan despedido Claro, a todos, exactamente. que, O o sea, hayan carrusel do outro anunciado la día- salida de todos. O carrusel do outro día vale moito máis polo que cala que polo que conta. Exacto, exactamente. Y luego también la renovación de Germán Parreño, que es automática, ¿no? Sí, al pero ascender a primeira. Ampliou un ano máis, ata 2028, bueno, vai quedar aí como unha figura un poquiño referencial no vestuario, como tercer portero, xogador que fai grupo, líder, destes silenciosos, pero que tamén fan falta. Entonces creo que A mí me parece unha buena noticia. importante A mí moi boa. atar ese tipo de xogadores. Sí, eu creo que sí. Sobre todo porque sempre vas ter, o sea, e máis na portería, alguén que a súa aportación ao vestuario sexa máis fora do campo. Entonces, ter alguén que xa conoces, que sabes que funciona ben en ese rol, que además é un líder, como dicía Xurxo, silencioso, e que este ano demostrou que o sabe facer. Y con una temporada Vamos, para mí complicada, es ¿no? Porque Este ano é te cando fichan a demostrou de alguien, verdad terminas jugando y luego vuelven a ficharte a otra persona en el mercado de invierno y te Claro, vuelve é a que quitar el puesto. ti ponte na situación un pouco del de estás xogando ti, ven un porteiro en inverno e que aos 6 días che quita o puesto. Lo o sea, comentaba, nos lo comentaba Ferllo, ¿no? Sí, na entrevista que le fixemos. hicimos. Sí, no, bueno, ademais o mellor de Germán, o que mellor che di que ademais vai seguir sendo esa figura no vestuario é que el aceptou renovar por un ano máis, o sea, tiña un automático por ascenso, se quere ampliar é que quere estar cómodo. Ao final, ten 33 anos, seguro que Germán, se quixera, podía ter unha portería en segunda división, Seguro. en calquera lado. Pero prefiere estar aquí, acepta ese rol, eu creo que bueno, que estás dicindo ahora, non? O que se di tanto ahora de capitán sin brazalete, é como decía Lucía, o sea, Ferllo falounos del de maravilla. Entonces, bueno, aí a outra cara da moneda que máis ou menos todos podíamos intuir, non? Porque o normal é que o Depor reforza a portería, o que vai pasar con Eric Puerto, porque tamén ten contrato, bueno, cando montas unha portería máis pa primeira división necesitas tres porteiros, sabes que o terceiro porteiro ten que ser ou esa figura como a de Germán, de un veterano que dá moitas cousas ao vestuario en que non xogue, ou esa joven promesa, non? Que sería o perfil de Eric Puerto, que pasa que Eric Puerto, claro, leva sin xogar, pues, Sí. moi poucos Claro, partidos é que nos últimos anos, necesita xogar, Exacto. e o normal é que acabe salindo pois ben cedido ou A ver, é que ao final cando eres tan novo, Claro, no. estar sin minutos, sin minutos, sin minutos, ao final non vas ter portas abertas en ningún lado. No, claro. Evidentemente. E é un dos casos de xogadores que ten un contrato longo e a priori non vai contar de cara á tempada que ven. Non é o único, eu creo que hai varios aí melóns por abrir, sobre todo ocúrreseme así a bote pronto o tema de José Ángel, que ten contrato que probablemente, esto poñámolo entre comillas porque non está confirmado, igual renovou por ascenso, dicíase que tiña un ano máis por automático por ascenso. Bueno, xa sabemos a pouca aportación que acabou tendo este ano en segunda división, non teña moito sentido que seguise, pero hai que negociar con eles e hai que atopar unha salida boa para todas as partes. Es que tiene un verano complicado Fernando Soriano por todo este tema de gente que tiene contratos largos y gente que vuelve como Pecharromán, como Bouldini, que es gente con contratos largos que evidentemente pues no te valen para Sí, claro, é que iso para é como ano pasado, fálanse de, no, Fernando Soriano nas súas primeiras aparicións esta semana cos compañeiros da prensa decía, no, 7 fichajes, entre 7 e 10, veremos do mercado, pero que xa tes 24 ou 25 con contrato, que para que entren 7 ou 8 ou 9 teñen que salir outros 7 ou 8 ou 9. Entonces, aí está o asunto, que o propio Soriano dixo que non iba a haber problema con ninguén, non? Preguntábanlle curiosamente, o sea, concretamente por Bouldini, e dixo el, no, non sei, non vai haber problema nin con Bouldini, nin con ninguén, non vai haber problema nas salidas. Bueno, o Depor en segundo moviuse ben, non tuvo problemas de tope salarial, nin tuvo problemas de inscripcións. Foi o apoio do Penafiel, que Claro, entonces, bueno, supoño que será a fórmula, que pode claro, ser outra. É unha fórmula que pode volver a repetirse este verán, así que, bueno, Y luego a mayores de los que están, que es un tema que tenéis publicado en la web, también están los que vuelven, ¿no? Pero ya mirando un poco también hacia el Fabril, que son todos estos cedidos que no te valían para el Fabril porque estaban en segunda red, no tenían nivel para estar en el Depor, o bueno, no tenían sitio. Madurez, sí. Tiñan que xogar Sí, máis, tenían que porque y igual pasou tenían, 25 claro, sí tenían que que dar el escalón de primera ref y es lo que hicieron, ¿no? Marcharse a primera ref, Diego Gómez, Martín Ochoa, Kevin Sánchez, todos estos jugadores que también es otro melón a abrir, porque Eu creo que aí tamén tes un pouco a tranquilidade que o Fabril ascendeu. O sea, o salto, claro, é o que dis ti, necesitabas darlle salidas non a segunda división porque era unha categoría demasiado grande para eles, pero segunda ref quedábaselles pequena. É un pouco, bueno, o que lle iba a pasar a Bil, pero claro, deu o salto e non se amedrentou un pouco en ese sentido, pero é o que che dá o ascenso ao Fabril, que eses xogadores, si queren volver e queren estar aquí, tes o Fabril en primeira ref, non é volver a baixarte a segunda ref, non era unha posibilidad. Pero bueno, me imagino que haberá algúns Que lle pareza pouco. que lle pareza pouco, porque veñen de xogar en primeira ref, de ter moitos minutos, e igual dicen, pois Bueno, mira, eu quero dar o salto. Eu creo que é o Eso punto xa vai ideal para casi todos, polo que Eu temos tamén o visto. creo. Claro, pero eso Bueno, Unha claro. Eso cousa é que ve desde pensemos fora. nós desde fora, Claro, outra cousa aí é o propio xogador, hai que o verse entorno. aí, hai que verse, por exemplo, imagínate un xogador como Guerrero, que non deixaba de ser o seu debut en Primeira Federación, ao final sumas, non sei canto xogou Guerrero, cerca de Casi 3000, todo. cerca de 3000 minutos, por moito que o Ourense descendera, e eu xoguei 3000 minutos en Primeira Federación, pois ao mellor véxome pa un pouco máis, quen sabe, non? O Entonces, Kevin, bueno, ¿no? iso hai que Kevin tamén que é hizo o buena caso de temporada. Kevin, no, ao final todos Diego xogou en segunda división xa o ano anterior, entonces agora viuse en Primeira Federación, pero igual eso eu creo que vai depender un pouco tamén das oportunidades que teñan, pero porque ao final o Fabril eu creo que todos contan con que o Fabril sempre o imos ter, non? De, estou na casa, estou é xogando en primeira, probable. Entonces igual exploren e senón pois E tamén un pouco da plantilla que fagas en primeira federación, de primeira división do primeiro equipo. Si deixas unha, dúas, tres fichas sin cubrir, sabes que esa xente, pois, imaginade, fichamos a tres extremos ou contamos con tres extremos, vale? Pois Guerrero pode dicir, mira, eu quero no Fabril, e estou a cabalo entre o primeiro equipo e o segundo equipo, malo será que se o fago ben non entre en dinámica de primeiro equipo e non poida debutar e non poida ter os meus minutiños modestos, pero os meus minutiños en primeira división, que é un pouco o que buscan ese salto, non? Entonces creo que vai depender tamén da planificación do primeiro equipo. En todos estos jugadores hay casos que, bueno, cada uno tiene su caso específico, ¿no? Tenemos a Diego Gómez, que es lo que comentaba Jorge, que ya ha jugado en segunda, lo repescaron el invierno pasado, justo cuando se va Lucas, y él estaba haciendo muy buena temporada y ya está. Y luego está Rubén, ¿no? Que estuvo toda la temporada, bueno, toda la primera vuelta en el Depor, luego se fichó a Ricky, salió, y luego también está Jairo, que si que tiene este caso especial de que si sube con el primer equipo no puede volver a bajar. Claro, acaba a etapa subindo. Sí, Jairo. Un pouco, Entonces, son sí, casos moi personales O de Jairo probablemente sea o máis complicado de que quedara no Fabril. Porque, Non pode subir ao primeiro equipo. claro, porque eso sí que incluso para él mismo, non? Decir, pff, hai que estar no Fabril sin saber que non vou poder subir ao primeiro equipo. O Salvo hecatombe, claro, o sea, salvo hecatombe, pois é complicado, pero bueno, tamén é outra das cousas, é que vai ser un verán largo. Sí, yo creo que va a ser un verano movidito. Vamos a tener, bueno, muchas llegadas, muchas despedidas. Pero antes de nada vamos a pasar a hacer nuestras notas. No son notas. O sea, vamos a explicarle a la gente que dónde queda el Power Ranking en todo esto, porque llevamos 3 o 2 podcasts sin que se vea por aquí el Power Ranking. Power Ranking quedou na tendencia. Falleció. Claro. El Power Ranking no. Power Ranking era unha tendencia. Claro, se non se xa partido. Falleció como tal, porque habíamos comentado en algún podcast, igual hacíamos un recap, non lo vamos a hacer. No. Esto é un, o sea, é unha especie de, claro. A ver, é que o Power Ranking non deixaba de ser para ver a tendencia dos xogadores. Se non hai competición, non hai tendencia posible. Non hai, claro, non se move a tendencia. E non era unha foto fija, era unha foto de ese momento puntual. É dicir, o que pasase no último partido que fixemos, que foi, eu creo que contra o Andorra, porque logo despois chegou o de Valladolid, que obviamente iba a ser a mesma nota para todos, o de Las Palmas, último partido da temporada, que non valeu. Non valeu pa nada, foi unha pachanga pa o Deportivo, non fixemos Power Ranking, pois ese partido contra ese Power Ranking do partido contra o Andorra era o momento de forma, a tendencia dos xogadores aí contra o Andorra. Pero non quere dicir que si Mario Soriano, bueno, neste caso sí, era primeiro, fose o mellor xogador da temporada. Ahora mismo, Mario de exemplo. La casualidad. Porque é o primeiro que sale. Casualmente. O que imos facer ahora mismo é a foto general, a foto da temporada, cada un de nós votou... Cada uno nos hemos ordenado, del 1 al 25. O seu orden do 1 ao 25, o seu top 25. Exacto, e logo saliu a media. Claro, o criterio foi 25 xogadores porque son todos os que xogaron máis de 150 minutos ou acabaron en Liga ou acabaron a temporada. Entonces hemos hecho cada uno nuestro... Bueno, los hemos colocado y luego hemos hecho unha media. Una media, y es la que vamos a descubrir ahora, que es cómo queda, nos guste o no nos guste, pues es lo como nos queda. Yo les he pedido antes de empezar que cada uno tengamos a mano también nuestro personal para poder comentarlo, claro, para poder debatir. Claro, Lucía quere que se nos ides matar nos comentarios, que sepáis a quién tenéis que matar. Efectivamente. No. A ver, que en realidad nos hemos movido todos un pouco por lo mismo, pero bueno, hay alguno que... Sí, salvo casos concretos. Hai que dicir que o noso top 11 non tivo o mismo orden, pero todos puxemos a eses 11 xogadores nos 11 primeiros postos, cada un nos seus, pero eses 11 primeiros postos coincidimos todos en que eran para eses 11 xogadores. A ver, sí. Una cosa que a mí me costó mucho hacer, ya os lo digo. O sea, muy difícil porque... 3 veces la hice, ¿eh? O sea, la hice 3 veces y siempre veía algo que cambia. Me falta uno, decía Lucía. Sí, yo, no, me falta uno y luego me sobraba uno y yo no entiendo nada, me había saltado el número 10, pero bueno, no pasa nada. Venga, vamos a ir descubriéndolos pouco a pouco para hacerlo máis interesante. Bueno, perdón, estou vendo, é que teño aquí a, no desveles a foto nada, No, é que Jorge ten 2 14, non ten ningún 11. Que dis? Sí, bueno. Pode ser. No. Bueno, está arreglado eso, ¿no? En fin. Bueno, no pasa nada. No pasa nada. Exacto. Más o menos, es lo que os digo, que más o menos, para que os hagáis una idea, hemos estado bastante de acuerdo, sí. Puede variar alguna posición por el medio, pero al final, que ya lo tenéis ahí, porque Jorge ya lo he dado de una. Y de acuerdo sin saber o que votara o resto. Exacto. Exactamente. Entonces tenemos ahí en el número, vamos de abajo arriba, en el 25 tenemos a Cristian Herrera, que bueno, pues es el que hemos colocado todos ahí. Unánime, unánime. Todos de acuerdo. En el 24 está Grajera, yo creo que es un poco también unánime. Obvio, ¿no? En plan, en cuanto a minutos, participación, sí, es un poco inevitable. No sé cuántas jornadas consecutivas lleva Grajera sin jugar, pero una barbaridad, no sé, 14, una cosa así. Sí, que Grajera desapareció por completo. En Huesca. Pero desde ahí nada más. Nada máis, e era os primeiros minutos que tiña desde na segunda volta. Andorra, por aí. Sí. Bueno, para min foi... Eu daba o casi como fichaje da temporada, MVP, parecíame un fichaje espectacular. A min, obviamente, foi a miña decepción da temporada. Un xogador que entrou moi rápido, creo que demasiado rápido en dinámica, porque viña de non xogar nada por esa lesión que tivo no dedo do pé, e en canto caeu, obviamente, porque tiña que caer por narices, e isto nunca me cansei de dicilo, lesionado por todo ese ritmo que lle meteu ao principio, non soubo reengancharse. Para min foi unha decepción da temporada, unha pena porque me parecía un fichaje escandaloso e eu, si retrocedemos un ano, tería o feito igual. Bueno, para aclarar una cosa, que es que todo este tema de los cedidos con opción de compra y no opción de compra, ya dejó claro Fernando Soriano que no tenían obligatoria porque les habían puesto unos objetivos, claro, exactamente, que no cumplió ninguno, ni siquiera Mulatieri, o sea que todos vuelven a sus respectivos clubes. Seguimos ya, a partir de ahora sí que entramos un poco más en posición que, bueno, podemos bailar alguna, pero tampoco pero bueno, nada del otro mundo. En el 23 tenemos a Arnau Comas. Bueno, tampouco hai mucho que comentar, ¿no? Lo que se ha visto un pouco durante la tendencia. Outro tamén, o sea, obviamente eu estou con Xurxo en que Grajera é un pouco a decepción da temporada a nivel sobre todo de fichajes, porque era o que máis se esperaba. Pero bueno, Comas ao final eu creo que tamén era un pouco... Sí. Porque se ponderabas entre Noubi e Comas, Noubi viña de fora, Comas era líder. Exacto, era o líder da túa defensa, era o maior dos que fichaches, sacando Loureiro, que en principio tampouco viña para ser central, non? Pero Comas era o central que querías. Ostra, este é o meu líder, ao redor de Comas construa a defensa, viña de facer medio ano bo no Eibar, e tamén quedouse en moi pouquiño, non? O sea que sí, empezou de titular, hai que lembralo, quero dicir que Hidalgo deulle galóns, non foi que empezase xa co pé cambiado, e os tres primeiros partidos que xoga de titular sustitúe nos tres. Pidió cambio, Pidió cambio, pero que viña físicamente regulinche. Sí. E a partir de aí perdeu o sitio, creo que encadena despois solo outra tramo de 4 partidos seguidos xogando, pero sempre sale, entra, desaparece, moi irregular, e cando entraba, claro, que non daba motivos para É que eu non sei si recordo algún partido ou algúns minutos de Comas nos que eu diga transmiteume esa seguridade que esperaba que me fuera a transmitir. Puntual, sí, pero momentos, máis que partidos, en momentos sí. De partido que ao mellor dixeches, bueno, pero bueno, claro, sabes, o sea, non dixen, aquí está o Comas que, claro, que eu contaba. Tratando casi como se fora un canterano que aparece, de dicir, sí, pois mira. Non o fai mal. Claro, porque non fichas a Comas para dicir non o está facendo mal. Carpeta, bueno, pues, importante porque contrato todo 2028. Tamén ten contrato, sí. Pues ahí se queda en esa posición 23 y seguimos con Charlie Patiño, que está en el 22. Bueno, yo creo que un poco también, bueno, quedó marcada claramente su temporada por ese error que él mismo ya reconoció en María Pizza, que dijo, fallé fuerte, pobre. Sí, a partir de ahí ya, vamos, ya cero. Sí, pero bueno, muy mini destellos, pero muy mini. É que realmente, pero un pouco es la tendencia de Charlie Patiño desde que ha llegado aquí, claro. O sea, algún partido puntual que ves lo que podía llegar a ser. Sí, eu creo que algún partido en Albacete, momentiños. Sí. Que sí que che dan un pouco pé a pensar, bueno, pues quizás sí que pode ser, pero non é eso. Cando un adestrador non lle dá continuidade a algo en 42 xornadas é por algo. É por algo. Charlie non encadenou dous partidos seguidos de titular. O sea, o de Huesca foi como o último clavo, pero xa viña de máis a menos, non? Agora, que lonxe queda esa pretemporada na que todo o mundo decía, ostras, este outro Charlie Recordemos Patiño. Cómo llegó Charlie Patiño aquí con toda la prensa en el aeropuerto de Santiago y el fichaje estrella del mundo, vamos, o sea. Foi outro Charlie Patiño, eu creo que sí que deu un paso adiante, pero aínda non. Pero non foi suficiente. Sí, hai algo máis que ya fuera de lo deportivo hai algo máis en su adaptación aquí ou lo que sea que non le ha dejado, pues, bueno, no, joven, eu creo que ten que xogar minutos, hacerse cun posto, con confianza. Necesitar algún sitio exactamente en el que esté bien y en el que se sienta líder. Sí. Y que pueda fallar. No sé si una cesión o de qué manera, pero yo también lo pienso. Y luego tenemos en el 21 a José Ángel, que bueno, sí que participó un poco más, pero tamén acabou ¿no? mal tamén. Yo creo que fue un pouco a lo que le dio. Sí, dá a sensación de que parecía que volvía ben despois da operación, de que estaba plenamente recuperado. Tuvo uns partidos aí... Sale contra Cultural na segunda parte, que se lesiona Grajera. Sí. E fai un partidazo tremendo. Que parece que eso, non? Que colle un pouquiño el aos mandos do equipo, pero vaise fundindo, como un... Sí, e acaba como eso, acaba dando a sensación, creo que o falamos aquí en algún podcast, non? Algún lunes que dicíamos, ostras, é imposible que Hidalgo neste momento de partido non botara de menos un medio centro defensivo e non se atreviu a sacar a ningún dos dous. Nin a xa, pero é que eso claro, diche moito de como estaban. Entonces, bueno, outra das carpetas do verano. Sí, porque é que se lle pasou por riba a segunda. Claro, é complicado de José Ángel, que ademais é un dos capitáns, o sea, unha figura fuerte no vestuario, así que bueno, veremos a ver que pasa con él. Bueno, así llegamos al 21, que para los que no lo estéis viendo es como la zona roja, ¿no? De la parte baja de la tabla. O bottom five. Y ahora vamos a ir a ver un poco por el medio, a ver qué tenemos un poco por el medio. Xogar un pouco. Claro, vamos a ir descubriendo un poco, vamos a descubrir el 13 y el 14, que... ¿Quieres darle ya? Quería, pero no me funciona. Igual a mí, bueno, si no lo canto yo, no pasa nada, que los tengo aquí apuntados. Como soy la chica que hago los deberes. No, espera, vamos a ponerlo. Sí, como siempre hago los deberes, lo tengo aquí. O sea que no pasa Podemos nada. ir comentando si queres. Pero vai a entrar. De momento no. De momento no. Bueno, si no lo comentamos en alto, no pasa nada. Claro. O sea, los tengo yo. No sé si podremos ver algo, o sea, ¿son estos o son ya todos los que quedan de aquí en adelante? Pois de momento non me funciona nada, pero entonces vai Bueno, podemos ir vai comentando. Vale, Sí. pues le damos, venga. Tenemos en el... Bueno, no sé si entonces es mejor seguir un orden o qué, porque igual la gente se lía un poco, Sí, ¿no? podemos seguir o orden mellor. Porque Vale, ahora entonces ahora déjame buscar dónde está el 20 en mi lista, ¿vale? Vale, sí. El número 20 hemos puesto a Sergio Escudero, que yo lo estoy mirando aquí y casi unanimidad también. A ver. O sea, quitando sí. tú, que lo vea, que lo pusiste en el... Ah, No. no, tú también. Jorge, No, que lo no. puso en el 19, todos Eu lo hemos puxeno puesto no en el 20, No, ti no hai 20, tres 20 e un 19. Exacto. Xurxo no 20 e Jorge no 19. Sí, eso es lo mismo prácticamente, o sea... A ver, é que Escudero, os minutos que tivo é máis ahora ao final, no? Sí, yo creo que hacia el final... Jolín, son minutos, bueno, eu creo que de persona que sabe moi ben xogar ao fútbol e que é moi consciente de hasta onde pode chegar. Y que sabe un poco de qué va esto, de lo que pedía el partido en cada momento, lo que necesitaba. Y de hecho así fue porque Antonio Hidalgo al final de la temporada lo utilizó, vamos, como recurso en todos los momentos importantes en los que hacía falta, ¿no? Eso que le faltaba al Depor Sí, é que eu para sempre llegar a digo, portería. Eu sempre digo que máis importante que, a ver, evidentemente no fútbol profesional tes que ter o talento e tes que ter moitas máis cousas, pero é moi importante saber as túas hasta onde podes chegar, o Sí, sea, es moi como importante. as túas limitacións. Eu creo que Escudero nestas últimas jornadas sobre todo foi un pouco reflejo de eso, ¿no? De sei hasta onde podo chegar, sei hasta o que podo facer. E claro, a ver, había poucos xogadores na plantilla de Depor co pé de Escudero. No, claro. Entonces, Hidalgo optou un pouco por tirar del aí neses últimos minutos que facía falta. Cando non funcionaba o plan B, o sea, non funcionaba o A, non funcionaba o B, aparecía o plan E de Escudero, ¿no? E sempre saleu ben. Sí, la verdad que sí. Uno de Se los non que está máis arriba é porque Bueno, al está un final- pouco xa no final da súa carreira, ¿no? No, y porque al final fue un poco al final de la temporada y un poco también los minutos que juega, ¿no? Hay que ser un poco, tenerlo en cuenta eso. Se nos está yendo Pois Jorge, no se nos pasa Jorge. nada. Va a pasar ahora por detrás Ahora- de Bea. Claro, es que Bueno, él se quita y se cree que se acaba, ¿sabes? Que tenemos un estudio de 70 metros cuadrados, pero Estamos con problemas. Estamos Tamén, con problemas a técnicos. tecnología quere Quere boicotearnos. Con a problemas técnicos. tecnología. Pero es que también me da un poco de rabia seguir con el pavo con esto sin que estemos todos focus en él, ¿no? Para defendernos y para Se explicarnos. queres podemos falar De outra cosa, ¿no? No, xa que estamos falando un pouco de Escudero, podemos abrir o melón das despedidas, ¿no? Que se están facendo ahora. Vale, venga. Que me pareceu moi bonito que, a ver, El vídeo, Escudero ¿no? ao final foi capitán, que se lle fixera un vídeo aparte, porque ahora sí que se está levando moito en todos os equipos, tamén o estou vendo moitísimo en Liga F, o tema de facer despedidas conjuntas, sabes? De acércase o 30 de junio, exacto, Se va. Mola. Estos oito metidos no mismo saco, acaban o seu contrato, gracias por todo. É como dá un pouco de rabia, porque creo que non se pode meter no mismo saco pois, a un xogador que pasou aquí, home, non sin pena nin gloria, que ao final, pois, Mulatieri veu cedido, estuvo todo o ano, moitísimas gracias por todo o que fixeches, fuche importante para o ascenso, pero Escudero foi capitán, Sí, pero yo creo leva que aquí aún dous así, yo creo que anos. aún así un videíto de 2 minutos de cada Sí, uno non costa, de sí. recapitular cosas no cuesta nada y queda muy bien. A Stoichkov fue gracias a Stoichkov, sin el gol de Stoichkov en Cádiz, a ver lo que hubiera pasado. Claro. No, desde logo, a ver, Son momentos no, incluso que non marques goles, me refiero. Hasta Sí, que también, punto- pero bueno, que son cosas que puedes recordar, Hasta que punto ¿no? diferencias tanto a un xogador de outro polo tema de ser puntualmente capitán, porque non é que marche Villares. No, desde logo, pero Que aí bueno, entendo que sí, ou Yeremay, non é, si para mí non é o pasa. mismo un xogador que ven cedido un ano. Xa, bueno, Yo creo que si la temporada hubiera terminado sin el objetivo conseguido, estaría bien esto. Ahora, en una temporada en la que subes a primera división después de 8 años, yo creo que todos han formado parte de esto, en mayor o menor medida, pero un detallito, aunque sea con cada uno, que no sea un grazas Stoichkov, grazas Mulatieri. Sí, a ver, subirnos por separado, polo menos. Pero Sí, nada. É verdad que con unha diferencia de De media hora programado, porque era media hora exacta, vamos, o sea, eso estaba calculadísimo. Entonces, no sé, o sea, creo que no cuesta nada hacer un vídeo de un minuto, un minuto y medio, aunque sea Sí, con o unas unas frases de palabrillas, ellos sí. y ya está. Es algo que puedes tener preparado porque es gente que ya sabes desde hace mucho tiempo que no va a seguir y yo creo que no cuesta nada y queda muy bien, lo que digo, porque se consiguió el objetivo y porque ha sido una temporada muy importante. Complicado. Eu son máis de despedilos individualmente e darlle a cada un o seu espacio. É dicir, Lo que han hecho, quieres decir. No, porque para mí eso non é individualmente, eso é un pouco chafallada, con todo o respeto do mundo. Anunciar cada media hora con gracias non sei que, gracias non sei cuánto. Home, pois si falas o martes xa cun xogador, mira, non vamos a contar contigo para o año que viene, acaba tu cesión, muchísimas gracias por todo. Pois non ten que ser nada máis acabe a reunión na oficina, pero pois ese mismo día, o día seguinte, xa ir anunciando. José Grajera continuará con nosotros, Sí. Tata, gracias. Pois o día que fales con outro, ou iros distanciando un poquiño máis, que de media hora e anuncialos a todos de golpe e listo. Sí, Entendo o de media todas hora as estrategias, media hora e despois claro, sí, eu entendo, pero de media media hora eu xa non sei en que orden foi, pero vin o primeiro, vin o segundo e dixen, bueno, pues a ver quen ven agora Claro. dentro de media hora. Estábamos todos con el partido del Básquet Coruña puesto y el móvil así, y venga, Claro. se cumple tal. O sea, eu entendo que que quizás non te podes parar con cada un, facer un vídeo tremendo, pero bueno, sí que unhas líneas, un algo. A min o de meter a 8 Exacto. no mismo saco, no mismo E comunicado, non ao can, paréceme súper, e non? e non ao can 8. Era un chiste. Non, can, exacto. Pero a 8, Sí, tes razón. Pobre 8. Pero paréceme como demasiado sí, no sé. frío, Es un tema ¿sabes? complicado ese de las despedidas, un tema... Un melón, es un buen melón. Otro melón. El tema de las despedidas. Pero bueno, tú hiciste de hecho un artículo de opinión sobre ese tema. É que me parece súper ¿Por qué frío. lo dices así? Como si fuera algo Porque malo. me parece demasiado frío, porque creo que Bueno, pero eso vai é haber parte Pero a mí me despedidas. pasa, pero yo creo que también es un poco por nuestras personalidades, porque a mí, por ejemplo, el día, o sea, yo que sé, el día siguiente del ascenso, una cosa así, empecé a leer tweets en plan rollo, vale, pues ahora este que se vaya, no sé, ¿sabes? Como, en plan, tú ya me has ascendido, tú, bueno, ya no me vales para nada, ¿sabes? Como súper poco humano, A ver, sí, todos ¿no? sabemos que si tú fueras directora deportiva, aínda terías, non sei. Yo no podría ser directora deportiva porque yo lo que porque terías haría es plantillas de 86 xogadores. No, yo no podría ser directora deportiva porque lo que haría es dejar a la misma plantilla. Diría, se lo merecen, que compitan en primera y a ver qué Que pasa. pase lo que Entonces, pase. claro, estaría yo pues en tercera regional, pues seguramente, ¿no? Pero con una ética impresionante. Aí temos 13, 14. Pero y Jorge, tú no vas a volver. ¿Va a volver o no? Ahora sí. ¡Hombre! Ahora sí. Estamos. Vale, venga. No, tú pues ves, sí. volver, non te preocupes. Estuvimos hablando Tuvemos o de las barco despedidas. No, non tiña ningunha duda, non tiña Te esperamos, ninguna duda. esto non podré, esto tenemos que verlo todos juntos. Bueno, ya no me los ha desvelado él, que son el 13 David Mella y el 14 Germán Parreño. Por que poñemos aquí 13-14 de repente? Bueno, porque eu creo que son dous nomes controvertidos, no? Que nos a hora de votar non sabemos moi ben onde Bueno, y que al ubicarlos. final por una cosa o por la otra los dos han tenido que parar. Exacto. Sí. Entonces, Foron para uns A mí non generaronme moitas obligatorios. dudas, os dous a hora de votar, eh. Claro. Sí, De feito, é un pouco complicado. A miña táctica foi puxen como os primeiros, os últimos, e fun vendo ver onde me empezaban a quedar. A ver, sí, ese Mella jugador que es un Parreño, tema, porque son temas complicados. Parreño, por ejemplo, porque lo que ha jugado lo ha jugado bien. Entonces dices, claro, ¿dónde lo meto? ¿Qué te pesa más? Claro, al final de temporada, ¿no? Entra en juego, Inevitable. evidentemente, De feito, ¿no? Por ilustrar, Germán ten unha posición 14, unha posición 12, unha posición 18 e unha posición 17. É dicir, Ostras. foi unha Nos ha costado. un dos xogadores Quen lo nos puso que máis máis arriba? Yo, nos que seguro. máis diferenciamos un poquiño no Total. criterio. A ver, é que dos Es que que es non forman complicado. parte do once titular ou do once tipo, ao final xogou unha volta inteira. Claro. A mí, claro, a mí Germán Claro. Parreño me parece una de esas cosas, o sea, uno de esos casos en esto que sí o sí vas a ser un pouco injusto. Sí. Porque Ou te vas pasar ou te vas quedar corto. Sí, va a ser un pode pouco injusto porque, claro, si le pones en una posición que igual se lo puede merecer más, ¿no? Si tienes en cuenta lo que fue lo suyo, vas a tener que quitar a otro de ahí. Entonces, bueno, para que nos entiendan, que es un poco complicado. Está de 14 Germán, jugó la primera vuelta, lo hizo bien, Xogou ben, claro. Sí, claro. Sí. pero evidentemente pues te pesa un poco al final. Y luego está David, que de Mella, que está de 13, que bueno, porque tuvo que parar por la lesión, también se fue al Mundial, fue una temporada pues, un poco Rara, rara para él, sí. Y bueno, Mella que ten un 11, un 13, un 14, un 12. Aquí sí que Aquí fomos estuvemos un máis pouquiño igualados máis. entre 11 Sí, pero e 14. Eu non sei exactamente que lle puxen, non sei se puxen 13 ou 14, mellor. Ti Ou... un 14. Estou vendo. 14, sí. 14, pero o dos que puxen dous 14, non? O sea, Claro, que temos 11, 12, 13, 14, o sea, Sí, claro. A ver, Que lle eu pos máis nota, a Mella ou a Stoico? No, a Mella, claro. Entonces son 11 para ti. Claro, é que pa min lo mismo que pa Pa min Mella, se non era o último titular, era o primeiro suplente, que eu creo que foi un pouco o rol que tuvo foi o rol que tuvo esta temporada, non? Cando era suplente que Luismi estaba xogando aí de carrilero, el era o primeiro cambio, e cando era titular probablemente tamén era o primeiro en salir, non? Nunca acabou de asentarse como titularísimo, pero tampouco nunca estuvo a fondo da rotación. Entonces, bueno, mentras estuvo disponible, eu creo que foi importante. Ademais, unha temporada que xa falamos, non? Complicada, que fichanche a Luis, o sea, o fichaje máis despampanante era a túa competencia directa, consigues facerte co puesto, pero bueno, tes que marchar, volves, un mes, bueno, además, claro, que exactamente. Volve ben, porque volve en Santander Sí. e fai un bo partido. Se va bien bueno. y vuelve bien, de hecho, porque antes de irse fue el partido del doblete contra Sí, el contra o Huesca. Huesca. Sí. A mí me parece un pelín decepcionante a súa temporada, pero claro, hai que meter na coctelera todos eses ingredientes. Claro. Fichan ao fichaje estrella para a túa posición. Xa empezas con dudas, con, bueno, igual non me quieren. Hidalgo pídeche que xogues de carrilero, que eu creo que lle ven ben, pero claro, moito máis traballo defensivo. Cando empeza a entrar ten que marchar ao Mundial Sub-20. No Mundial Sub-20 non termina de xogar porque ten outros xogadores por diante, acaba perdendo o posto, pero perde un mes. Cando volve xa con equipo con problemas. Sí, complicado, sí. Creo que é parte da súa tendo 20 anos, porque, claro, o problema con estes chavales novos que empezan a xogar tan cedo é que parece que, claro, ti miras a media xa casi o pos a altura de Villares, claro, en canto a experiencia, en canto a anos, en canto a anos, ten 20 anos, é normal que non sea lineal o seu crecimento, pero bueno. Que se recupere ben. Sí. Exacto, porque ten moito que dar aínda ao deporte. Efectivamente. Que es otro melón abrir el tema de Mella, porque claro, otro verano que se pierde, o sea, que no se va de vacaciones, ¿no? Sí, que outro verano que non é normal. Sí, de hecho decía, ¿no? El verano pasado decía, es que es el primer verano no sé cuántos años que puedo tal, y este otra vez le vuelve a tocar estar ahí en Abegondo. Bueno, que lle sirva para chegar moi en forma e moi ten a excusa perfecta a pretemporada e demostrar. Totalmente. Bueno, tiene un puesto 13 que está bien, teniendo en cuenta cómo fue todo. Y ahora, corrígeme si me equivoco, vamos 1-1, ¿no? Ya. Sí. Vale. Pues empezamos con el 19, que es Dani Barcia. Hemos colocado a Dani Barcia por ahí. Bueno. Decepcionante para mí a temporada. Xogou toda a primeira volta, eh? Sí. E nesa primeira volta a min deu unha sensación de moi poucos partidos con ese aplomo, con esa solvencia que sí lle víamos nas dúas. Sí, ha sido una temporada rara de Dani Barcia. Y también un poco todo este final con celebraciones con tal, o sea, una persona que en 2024 estaba como al pie de todas las celebraciones, siendo, ¿sabes? En plan, se la ha visto como muy en segundo plano. Non sei se un pouco a raíz de la temporada, pero... Era unha temporada importante para él, creo, igual el é o primeiro que sinte que quedou claro, un pouco, que quedou un pouco a deber. De todo o que pasa. Claro, o sea, porque falábamoslo antes con Comas, non? O sea, o líder que fichan pa unha defensa que van reconstruir, cando pensas que o Depor ten que aspirar ao ascenso, pois é un chaval de 25 anos que tiña máis experiencia Comas, pero non deixa de ser decir ya Barcia, oes, chaval, se ti queres ser o líder da defensa do Deportivo, como fuches en cadetes, en juveniles, no Fabril, aquí o tes a porta aquí, non che estamos fichando a un central que ven de xogar a Champions. Sí, che digo, igual non é o ideal. Igual, no, claro, pero poñer un rapaz de 22, 23 anos, pero puxéronlle en bandeja ao liderado. Pero puxéronlle esa mellor que medrase ao lado probablemente, pero el eso, como diste, pero ao final non é que non tuvera oportunidade, sí que as tuvo. Xogou toda a primeira volta e quedouse un pouco corto tamén, pero obviamente o mismo que falábamos con Mella, non? Son 22 anos, viña de facer moi bo ano o ano pasado cando xogou ben. Este ano eu creo que máis alá dese partido que a todos nos maravillou o día do Sporting na primeira volta, cando contra o Atlético de Madrid na Copa, claro, pero é que é un xogador que se lle nota tanto, sí, cando está metido, claro, en o partido e cando está ca cabeza sobre Dios. Sí, a sensación con Barcia que non ten término medio a nivel pero incluso no mismo partido, a nivel, ¿sabes?, de concentración. Non é cuestión de sale do vestuario concentrado. No, o sea, é pues como a un neno cando lle pasa unha mosca por diante, que é capaz de irse... Distraese fácil. Sí, é unha pena. E o día do Sporting na volta, o sea, desde que marca o gol, Bauer. Claro, sí. Pero como jolín. Claro. Bueno, yo creo que Hidalgo lo quiso dejar claro con el recadito que les mandó después de que, claro, son jugadores que, y bueno, que puede reflejarse un pouco también en esas palabras el luego pues no darle tanta continuidad. ¿No? Ten que ser así, un entrenador ten que exigir, no, eso dixo moi ben. Eso díxonolo outro día Hidalgo na entrevista cando lle preguntábamos precisamente por Bill, que lle decía eu, o sea, a que se debe ese proceso de tardar tanto en darlle confianza a Bill, non? E decía Hidalgo, bueno, Bill estrénase en Copa en diciembre co Sabadell, depois xoga contra o Mallorca, faino ben, despois en enero damoslle algunha oportunidade, non está tan ben, pero nós no momento en que en enero xa o tratamos, xa debuta, xa o tratamos como un futbolista do primeiro equipo, aí xa non é un chaval que sube do Fabril e damoslle oportunidades, aí xa eres un máis, e se non rindes, non xogas, pois iso é un pouco o que está pasando a Barcia agora, non? Xa son tres temporadas co primeiro equipo, xa ten partidos, agora xa non é a este neno que hai que cuidar, non? Agora isto é fútbol de deporte de máxima exigencia, de máximo rendimiento, e se non rindes, pois non xogas. E Bill dixo, sí. Claro, vale. Efectivamente, claro. Acepto el reto. Bueno, pues se queda Dani Barcia en esa posición 19 y ahora viene una de las posiciones que un poco más controvertida para mí, que es Noé Carrillo, que está de 18. No digo que la posición de ahora esté mal, estoy de acuerdo con esta posición. Digo que hay gente que se va porque se flipa un poco. Estás referindo a ti, a mí. 19. ¿Tú de qué lo pusiste? 14, a mí, 21 E 14. Hombre, vamos, es que los dos 14 son para cogeros somos a los dos. Non os dous. Xuramos Y decir- que non o fixemos ben, o sea, Claro, es que a mí me hicieron una aclaración antes de posicionar a la gente, porque vamos, yo quejándome de que Noé Carrillo esté muy arriba, jamás. Me hicieron una aclaración que es, solo cuenta la liga. De 14 en el jugando, contando solo la liga, no puede estar por delante de alguna gente que le habéis puesto. No me fastidies. A ver, eu reconozco que quizá me pesou moito o final de temporada. Claro. Hombre, ya, un pero- impacto. Que ao final se lle das 4 ratiños, neses 4 ratiños resulta decisivo. Ya, pero es que lo has puesto por delante de gente que igual fue un Sí, poquito sí. más importante, claro. Bueno, pa min non. Bueno, pues entonces yo voy a cambiar mi voto. Eu apóiote, Lucía, eu Pa min apoio. non. A mí me parece muy, muy heavy ponerlo de 14, pero bueno, te respeto. O no. A ver, Que remedio te queda. De feito, É que pa min casi hoy- non cualifica nos De hecho, criterios. el 21 eh. es tuyo. O sea, y te agradezco que lo hayas Sí, puesto de sí, 21 sí. para que haya bajado. Claro, porque que si no, pa esta min gente... é que pa min a É nivel que- de impacto. Sí, a Guau, nivel de impacto, sí, pero- pero estamos hablando de pero una temporada de 42 partidos. Claro, a nivel de impacto ao final, impacto tamén o tuvo Molatieri, tamén o Claro. tuvo Stoichkov. Zaca. Non tanto. É que decir, Como sí, non tanto? Sí, tivo impacto, pero porque tivo unha muestra moitísimo maior. O sea, a min nunha pequenísima mostra. Claro. Ya, pero tú tienes que valorar una temporada de 42 Sí, partidos, en la pero- que se ha conseguido un ascenso y no se han conseguido en los 151 Ah, minutos de Noé Noé non Carrillo. ten culpa de que non lle desen a oportunidade Ya. antes, cando era No, pero ti estás super evidente. facendo tamén un pouco de ficción, porque se ao mellor se a mostra de Noé fora máis grande, Pois igual está peor. claro. Igual Claro. está peor, pero Spoiler. como No, Pero no como sei. saliu, Perdón. e non foi unha cousa puntual de, ah, mira que ben xoga este rapaz, non, é que tivo impacto real en varios partidos e a min demostroume que está preparado para xogar no primeiro equipo por diante de moitos outros que quedaron por diante ou anduveron por aí, eu sí lle ponderei eso. Pero en eso estamos todos de acuerdo. É que eu creo que en la non- nota no. No, pero Quiero que decir, yo estoy de acuerdo en todo lo que estás diciendo, claro. pero no creo que sea justo para Eu eso- otros que valores 42 partidos con sus 90 minutos cada uno, en los 151 minutos de Noé, que xa. sí que fue muy bueno y ojalá lo veamos mucho más, pero no. Tendo todos máis ou menos a mesma opinión de Noé, vea eu, sin falalo previamente, cristalizámolo dun xeito e vos do outro. Creo que son Claro, pero yo distintas as creo dúas que es que es cousas. muy difícil verlo así, pero si miras cómo has colocado a los demás, seguramente hay alguno que hayas puesto por debajo que no sea justo. Porque hay doble vara de medir. É que a min injusto parecérame que pesase tantísimo jerarquía e este rapaz demostrase que estaba Vale, para xogar. pero Pero que eso estamos non valorando pero la eso non temporada, estamos, claro, estamos eso non valorando estamos lo que pueden llegar a ser o lo que ha Claro. demostrado en un ratito, por supuesto que sí. Claro. Es Seguro que yo y- quise compensar una injusticia con otra. Claro, pero es que estamos... Entonces, ¿esto de qué va? O sea, cambiamos la idea. Acaba de decir Chumea, de compensar injusticias con injusticias. Claro, ya. No, eu É pondereino como así, eres non como os árbitros non cando me pitan mal un penalti Sí. e despois Non me arrepiento de telo ponderado así, porque para min Claro. o impacto de Noé foi máis potente que o de Stoichkov, que tivo 1000 oportunidades máis e deixou 4 ratitos. Vos, neses, pero 4 ratitos. Ya, pero estamos Y Noé hablando de por qué se consiguió el ascenso cada y de vez que cómo... saliu. Bueno, pois Se Noé, jugou. ese gol contra o Leganés, igual que a parada de Ferllo contra o Leganés, E cas, vale pois, moitísimo. ¿Dónde has puesto a Ferllo? De 11. Por encima. É que igual é Es que vamos a cerrar todo esto y vamos a é sacar que el de si non- Xurxo, porque es el que me molesta. Espera. É que si non fai esa parada contra o Leganés, igual o poño por detrás de Germán. Ah, por supuesto. Hombre, claro, pero es que de eso estamos Por hablando. eso. Pero has puesto a jugadores por delante de Ferllo que igual no se lo merecían. Bueno, vamos a seguir. Vamos a seguir. Está pensando en alguén que non cho quere decir. Exacto. Hombre, claro, estoy pensando en alguén. Purito rencor. É que... No, pero... E quiero decir, está medio tamén dando a razón, si se porque puede, no, penso o pero mismo si se que a puede min. jugar con doble vara de medir, yo jugaba de Sabes otra que é o que manera. pasa? Digo que pasa. Que non te atreviche a poñelo por encima, está che doendo que no sí. No, no es que yo no me atreviera, es que no considero que sea justo. O sea, quiero decir, si jugamos a otro juego, sí. En plan, juego, doble vara de medir, puedes poner a tus favoritos un poco más arriba si lo hicieron No, pero bien. non é por Vale. favorito. Es que non é entonces mi lo casco favorito. de otro A lado. min Mulatieri encántame como xogador e creo que tivo máis impacto casi Noé neses ratos porque Mulatieri Pero que no estamos hablando del moitas impacto, veces. estamos hablando de las cifras que han pasado y la realidad de lo que ha pasado para llegar al ascenso. No, porque si fuera por Impacto cifras, poñemos igual a Zaca de primeiro. Claro. Pues Zaca igual habéis sido un poquito injustos con él. Porque Ah, te era recuerdo- ese. No, no es ese. No es ese, pero te recuerdo que Zaca es el máximo goleador del Deportivo en el año del ¿Y ascenso. en qué le pusiste? Pues te lo puedo decir porque yo Pues fui- tendría que ser un 2. No, un 2 no, porque no jugó bien muchas veces. Ah. Pero, te hablo. Bueno, es que no hemos llegado. Vamos a esperar a llegar. Ah, voy a entrar Estou en todos los deseando en melones. saber en quen estou pensando. Bueno, esta no de Carrillo. Que no Eu es sí con- sei Que en conste que está pensando. que son menos beligerante, pero estou completamente de acuerdo con Lucía en esto. O sea, Bueno, es... no- muchas gracias, Gorka. Por Claro. eso nosotros somos tan guays y vosotros no. Eu time. Bueno, y no es nada en contra de Noé Carrillo, No que a mí eres me culpable. encanta, que a mí me encanta Noé. Que no No, es- é o criterio. Xulio, Eu teño- ti que somos guais. Eh? Pero menos. Non lle Vamos, fagas sigamos. Venga, seguimos. 18, Noé Carrillo. 17, Ricky Rodríguez, que ves, ahí estoy de acuerdo. Sí. Sí, no, que Ricky tampouco. Sí. Somos guais todos, entonces. No. Aquí. Sí, porque todos lle demos entre o 16 e 17. Ah, genial. Sí. Sí, un pouco frío. Moi frío. Ricky, dixo. non, eu Congelao. creo que dixemos aquí algunha vez. Probablemente non sea a súa culpa. No. No, Probablemente sea culpa das expectativas, de como se movió o Depor para traelo cando ahora mismo podía estar vindo pola porta gratis. Por Sabes exemplo, que pasa? a min Noé gustoume máis que Ricky. A Pues min. ganó ya. Quieto. Vale, Para pero que nos está vai por volver a delante de chamar no Ricky. guais. O sea, Está No, por delante. está por delante Ricky de Noé. Ah, está por delante Ricky. Claro. A min con Ricky o que me Ah, bueno, pasou pues é igual que ahí podríamos tener un debate. houbo non sei se chamalo sobreactuación con Ricky, que claro, é inevitable que a xente se genere expectativas. Claro. Sí. Dices tú, jolín, vas pagar por un xogador que en 5 meses ven gratis, vamos, é que ten que vir aquí, Levas anos pretendendo. ten que vir aquí un xogador diferencial. Pero eso es lo que pasa siempre aquí. O sea, en muchos casos pasa No. eso aquí, con los fichajes y con las historias estas. O sea, Sí. es así. Recordemos cómo vino Mulatieri. Yo soy Mulatieri y salgo de ese aeropuerto y digo, "Ja, ja, me vuelvo". O sea, parecía que estaba llegando Cristiano Ronaldo al Vedro ese día. Sí. Pero bueno, a ver, es un poco inevitable, pero y con Ricky es más todavía porque es lo que dice Xurxo, llevaba mucho tiempo detrás de él. Si hubiera venido de otra manera, pues igual no se hubiera E eu, valorado insisto, así. E escribino que tedes un tema que si no momento no que está o podcast publicado, Sí, publicaremos bueno, en breve. está pa salir hoxe luns e está no periódico do luns en papel, falando precisamente de Ricky, eu creo que Ricky quedou nun limbo porque Ricky viña para ser un pouquiño o que permitise a Mario Soriano xogar máis arriba, pero que Mario Soriano non podía xogar máis arriba porque empezou a sentirse super cómodo de medio centro organizador e tocando balón todo o rato. De feito, hai un experimento en Sporting, no Molinón, con Villares, Ricky e Mario Soriano de enganche, e no descanso, é verdad que Villares lesionase, pero cambia todo xa, e no momento no que volve Mario Soriano atrás, o equipo mellora moitísimo. Entonces, creo que a Ricky tamén lle pesaba un poquiño o tema ese de viña para ser o acompañante dese medio centro defensivo e conectar con Mario Soriano, pero Mario Soriano dixo, pa mí todo. Claro, bueno, a ver cómo gestionan este año en la plantilla y todo eso, porque yo creo que Ricky puede dar mucho en el Depor y veremos. A ver. Debería. A min déxame dudas. E A mí aposta- genérame moitísimas dudas. No, o que pasa é que esta é unha das apostas que vas ter que forzar Ah, por supuesto. e dar por eso, porque pagaches por el, firmaches un contrato largo. No, sí, é que ahora non te podes facer del. O sea, No, y Exactamente. tampoco depende. 17, Ricky. Seguimos. Es que vamos muy lentos, eh. Sí, Bueno, porque resumen final da porque temporada. hemos despedido un montón, Xurxo. Estás a Yo luego me siento mal. Luego estoy viendo a mi hija y digo, no se calla esa niña, alguien la puede callar. Y seguimos con el 16, que es Stoichkov. No sé si hemos estado de acuerdo o no. Sí, entre Más ou 14 e menos. 16. Sí, ¿no? Sí, bueno, eso. Aparicións puntuales, pero clave. Bueno, ese gol de Cádiz que ya también va a quedar Claro, o para gol de siempre. Cádiz, eses momentos en donde estuvo xogando que decíamos aquí, non? Que cando Yeremay estuvo mal, mal refiérome fora, ca pubalgia, entrou el aí arriba acompañando a Bil, así. E bueno, creo que é diferente ao que todos pensábamos cando no verán parecía que o Almería estaba mandando aquí a Cristiano Ronaldo e o Depor lle estaba mandando a Jorge Lema Almería. ao Granada, perdón, non Almería. O sea, É os que ahora rumores, el os rumor rumores que xa se meten mete. na cabeza. Ese intercambio no que parecía que o Depor era o claro ganador, acabou sendo claro ganador, Hombre. pero casi máis por Hombre, Sí, No jugó, creo. pero, Pero claro, casi máis por pero casi máis por incomparecencia de incomparecencia de Bouldini, o sea, é que Bouldini non competiu pa que houbera, non houbo competición Por siquiera. algo non Por algo non competió. competido, sabes? Claro, por eso, pero quero dicir que igual a xente non creo que haxa un deportivista que se imaginara que ganar o intercambio Stoichkov-Bouldini fora este rendimiento de Stoichkov. No, puede ser. No. No sé. No, eu creo que rendiu dentro do aceptable tirando cara abaixo. Claro, a min, claro, o sea, Sí, dentro do aceptable, o xustiño, sí, o aprobado, xustiño. obviamente, pero con esos momentos puntuais de goles, cando xogou, empezou a xogar de dianteiro, centro, aí uns partidos e tamén o fixo ben. Tivo algún detalle porque é un xogador moi bo, moi bo, pero creo dá a sensación de que físicamente non lle deu e eso penalizouno moito, aínda así. Para min foi clave nese tramo final de temporada facendo moito de Yeremay, no? Cando Yeremay faltaba, pois asumindo el ese rol de segundo punta e dándolle cohesión a ese equipo que empezou a xogar moi ben. A mí es uno de los, a mí sí me da mucha pena que se vaya la gente, entonces este es uno de los casos que me da mucha pena. Te queremos, choico. Seguimos con Mulattieri, que está de 15. A mí este sí que me dá pena. Otro también. Dios, foi a miña decepción na Y temporada. lo peor es que con Stoichkov, que te da pena también porque empatiza, bueno, porque él habla, empatizas con él, no sé qué, no sé cuánto, pero Mulattieri es una persona como que tampoco nunca se ha mostrado como tal y todo el mundo le da muchísima pena que se marche, por lo que podía llegar a ser. Creo que foi, é que é eso, ¿no? O de que delantero poderíamos ter tido aquí. Pero creo que co paso dos partidos acabou medio demostrando, non sei, a ver o que é da súa carreira, non? Pero acabou demostrando que era un delantero que tiñamos máis todos na cabeza que o que é realmente. Uf. Creo que non. Eu creo que é un gran xogador e non é un gran dianteiro. Claro. E dentro bueno, dese gran non ser un gran dianteiro pésalle moito o carácter. Bueno, claro, pero por eso digo, o sea, sí, por eso digo que veremos, ahora mellor vai para Italia ou para onde vai o seu o siguiente paso, marca 15 goles, dá 9 asistencias, a mí sería unha persona que me. No, é que a min é un tipo de delantero, é que é un tipo de delantero que me encanta. O sea, claro. Estes delanteros modernos que son grandes, que poden ser referencia, pero que ao mesmo tempo tamén entenden o xogo, ostras, é que o ten todo, o sea, os primeiros partidos de Mulattieri foron dun impacto tremendo. Ese partido contra o Huesca, o que decía Lucía que marcaba Mella antes de marchar, no que Mulattieri non marca. Pero da igual. Mete 4, pero non marca, pero é que fai un partido de matrícula de honor. En cambio, bueno, veus un pouco abaixo e aí quedou. Yo creo que un pouco salvando las distancias con el caso de Charlie Patiño, es otro jugador que no se supo adaptar a la ciudad, ni a Puede ser. Ni a estar fuera de allí, por eso igual es verdad que si encuentra un buen sitio allí o non sei. Falta de confianza tamén, os 4 goles que marca son entrando desde o banquillo, pero logo cando lle daban esa oportunidade de titular tampouco acaba de No, y aún así que marcaba y decíamos aquí, a ver si esto le sirve como para y no terminaba tampoco, y también se ve un pouco en las oportunidades que le da Hidalgo, ¿no? Fueron goles, pero mira que foron goles puntuales, que falábamos antes co tema de Noé e das oportunidades, pero os goles de Mulattieri son para ganar en Almería, bueno, empate en Leganés, pero que eso xa pode quedar algo lonxe, pero na segunda volta son a victoria en Almería, a victoria contra o Zaragoza, o gol contra o empate ao Málaga, é que son goles que bueno, que ao final mira. Bueno, aí se queda Mulattieri y ahora vamos a dar un salto para descubrir quién es el número 8. Porque vai ser polémico. Probablemente. Es Yeremay. Yo no creo que sea muy polémico. ¿Qué tiene de polémica? ¿Lo ves bajo o alto? Igual ahora la gente está haciendo ¡ah! Pero antes de hacer ¡ah! Pensad. Claro, pensemos todos un pouco la temporada de Yeremay, o sea... Sí, a ver, é que realmente... Con nós non hai polémica. Nos demos entre 6, 7, 8, 9. E o 9. Cada un... Sí, é que realmente, mira que os números de Yeremay, pero creo que isto viñámoslo dicindo, a medida que iba aumentando os seus números, era como os números de Yeremay están por encima do nivel da temporada, o que falan do futbolista que é Yeremay, non? Claro, o sea, facendo unha temporada bastante regular, tirando a pobre polo tema da pubalgia, polo principio de temporada que el mismo volvió a decir despois do ascenso, non? Que foi unha temporada difícil con todos os paxaros rulando en agosto. Foi unha temporada de máis do Yeremay dos chispazos que do Yeremay que víamos o ano pasado, que impactaba nos partidos durante os 90 minutos. Eu paréceme que 7, 8, por aí pode estar ben, pero eu creo que non está entre os 5 mellores xogadores do Deportivo esta temporada. A eso me refiero con pensad, en plan, que es verdad que ves a Yeremay ahí y dices igual, wow, pero si te paras a ver un segundo na temporada de Yeremay con todos los problemas que ha tenido y que él mismo ha explicado, me parece una nota coherente. E aínda así foi decisivo, por eso están en claro, primeiros, sí. Obviamente deixou xogadas para o recordo. Pero porque lo menor de Yeremay es lo máximo de algunos, evidentemente. Exacto, pero tamén un pouco vamos a ese nivel de exigencia de que alumno temos diante. Pois temos un alumno superdotado. Claro. Se me fai unha temporada un examen de 6 ou de con algunhas respostas de 10, non lle podo dar un 10. Non lle podo dar un 10. ¿Ves? No había polémica. Seguimos para nós, no. Por ahora. Pero eu entendo que a xente, oye, comentade, por favor. Claro, comentad a ver que... ¿Dónde colocaríades a Yeremay? Estamos aquí para escoitar. Y... O sea, pero non fagades trampas, comentade neste momento do vídeo. Non vaiades ao final para ver os que están por encima. Claro, yo creo que en el momento en el que ves a los que están por encima ya dices. Claro, comentade antes. Que si non que fagan o seu top. Claro, exacto, senón... Para hacer el podcast y hacer vuestro top. Y yo creo que en el momento en el que empiezas a hacer el top vas bajando a Yeremay sin querer, o sea, pero porque también el impacto que tuvieron los demás. Bueno, nosotros vamos a ir al 12, del 8 al 12, que es Zacarías Eddahchouri, que, bueno, máximo goleador del Deportivo. Final, máximo goleador do Depor, sí. Marcou goles moi importantes, sobre todo ao final. pero que a súa temporada para min foi super regular. Sí, home, é que son 12 goles, 8 hasta noviembre, pode ser unha cousa Claro. así, ou 7 hasta noviembre. Empezando desde o banquillo, moitos goles que non vou dicir que non contasen, porque obviamente contan para abrir fendas e sentenciar partidos, pero eran goles que non daban puntos. Claro, non, é que os goles máis importantes foron seguramente na segunda volta, ese de Andorra, sí. O de Eibar, o de Eibar que tamén un 1-0, pero sí, moi e sobre todo fala moito da súa temporada, que sendo o máximo goleador dun equipo que non tiña un home gol, nunca acabara de asentarse como titular e acabara perdendo o sitio por Bil. Por Bil, porque Bil foi capaz de aportar certa cuota de gol e moitas máis cousas que Zaka non, fora do área. Hemos estado de acuerdo neste. Bueno, hai un 9, pero o resto entre 12 e 13, ¿no? Ah, ¿quién le puso el 9? Se dice el pecado, pero non el pecado. Jorge. Honor al que lo pusiera el 9. Sí, pero bueno, a ver, máis ou menos estamos... Pero que yo estoy de acuerdo, que es el máximo goleador del Depor en la temporada. De hecho, es un 12, un 13. Bueno, pues estoy de acuerdo. Un 13, eres a que peor nota lle deu. Pero estoy de acuerdo, pero porque yo puse a gente que ahora mismo está por abajo, más para arriba. Esa es la cosa. Sí. Pero yo estoy de acuerdo, es el máximo goleador del equipo en la temporada del ascenso. Sí, a mí foi o que me impulsou un pouco a poñelo. No, claro, ao final, cando xa perdes méritos, cando xa baixas dos 6, 7, 9, sabes, 8 primeiros, claro. As cifras... Porque hai outros que tampouco tuveron rendimiento e non fixeron cifras. Entonces, claro, o sea, entre Zaka e Mulatieri, por exemplo, muy claro. Para min ten que haber moita diferencia. Exacto. Claro. Sí. Y ahora viene el número 11, que es una de las polémicas, ¿no? Álvaro Ferllo está en el número 11. O sea, polémica contigo, quiero decir. O sea, No, sí. Polémica. O sea, va a por ti. No, voy a por él, es que claro. Solo la de él. 10, 11, 13, 11. Eu un 11. Eu tamén, e tú un 10. Es que el problema es que la gente está entendiendo que la polémica de esto no es eso. La polémica es los que están por arriba y por abajo. Es la polémica. Bueno, no caso queixarse. No, tú que le diste un 11. Eu tamén. E un diñe o peor, entre comillas, dos 11 titulares que acabaron. Exacto. Claro, a ver, é que eu si penso no penalti que para o día do Leganés e cometo no top 3, pero si fago unha foto de toda a temporada, primeiro, empeza xogando Parreño porque el non estaba, vale, sí, por suposto, o sea, non tuvo a oportunidade de facerse ca portería desde o principio, pero bueno, hai que telo en conta que xoga solo mitad da temporada, sí, un poquinho máis. Sí, bueno, hai outro que tamén xoga la mitad da temporada e ahora onde está, eh? Bueno, sí, que venga. Quen? No. Jeremai. Bo, sigue. Non sei. ¡Hombre! No. Me está atacando. Bill. Es Bill el Songo. Es Bill. Él es el que llegó de la manito de él. Ah, Alti. Bueno, claro, vale. No justifiquemos las cosas con que juega la mitad de la temporada. No, claro. no, iba a seguir argumentando, chica, pero es que te lanzas como los... Sí, es que me pone mala. Las injusticias me ponen mala. Vas ver, mira, pero iba a seguir. Escoita o que che digo, vas ver este podcast hoxe de noite e mañana nos vas a pedir perdón. Un mensaje de, ay, Dios mío, que agresiva estuve, lo siento, chicos. Me pongo moi violenta con estas No, pero iba a seguir argumentando que quitando eso, evidentemente, así como o día de Leganés llevo un pedazo de 10, houbo días de 3. Sí. De generar moitísimas dúdas, incluso o día de Valladolid, que te vas ca portería a cero, a mí transmítesme cero seguridad, cero. A ver, un partido cada balón que iba por arriba era pánico absoluto. O sea, pánico. Eu creo que de fora, o sea, os tiros de fora, non sei se é unha cuestión de que non os mide ben ou que non ve, pero a min dame cero seguridad. Entón non lle podo poñer máis dun 11, dos 11 que xogar, o sea, do 11 titular, claro, doño peor nota. A mí pareceme que 11 está ben. Sí, a mí momentos de highlights e outros que sí. deixando... O sea, despois de ser unha piraña... Sí, a mí también. No, es lo que dije antes, que a mí me parece que la posición está bien. Lo que no me parece bien son gente que se puso por delante. En algunos concretos, ¿Cómo? No en este. Por ejemplo. No es en este. Luis Micruz. Luis Micruz está de 10. A mí me parece que no habéis sido muy... Por Luismi. Porque en este podcast se ha hablado de Luismi. Eu sempre falei de Luismi como un xogador que me encanta. Que pasa? Que moitas veces... Me levanto e me marcho. Abandono el podcast. No, é verdad. O que pasa é que entonces decíamos que nos estaba decepcionando un pouco precisamente. Quer dicir, el que vea los podcasts va a decir. Pero polas expectativas que claro. viña, ao final fichou aquí como xogador estrella. A Luismi démoslle todos entre 8 e o 12. E sobre todo porque se te fijas ao final vale que dúas son o último partido, pero bueno, o último partido tamén conta que é no que ascendes, pero acaba con 10 asistencias, que é o que dicíamos antes. Se rendimiento non o tes, pois ao final que foron 3 goles, sí. 3 goles, 10 asistencias. Claro, o sea, diría máis e máis alá de que eu o que lle pido son cifras, que ao final a nivel de asistencias eu sempre decía ten que ter máis eso, impacto de cara a gol, porque ten eso dentro. É que o equipo no momento no que Luismi se colocou de media punta, empezou a xogar moitísimo mellor. Creo que eso hai que telo moi en conta. A ver, é verdad que a súa temporada non foi boa, claro. É que canto xogou de carrilero Luismi? Que Luismi carrilero a min parece un ultraje, sinceramente. Pero volvemos ao tema das expectativas. Eu, se me dices a principio de temporada que vou poñer de décimo, non te creo. Eu contaba con poñelo no top 5. Claro. Igual era iso. Pero bueno, eu creo que por tamén... Por eso eu critiquei durante a temporada, porque esperábame máis. Pero a min 10, é que a min 10 tampouco me parece tan boa posición. O sea, a mí es que a mí la posición estoy de acuerdo, lo que no estoy de acuerdo con gente que se ha puesto por delante y por detrás. Lo he dicho 5 veces ya. A ver, vamos a seguir revelando xente, a ver se descubrimos cal é o que lle pica a Luz. Pero no aquí, es que estoy hablando del de Xurxo. Por Noé. Que no es broma, que yo también estoy de acuerdo. Estoy diciendo que el que haya visto muchos podcasts, es verdad que bien, o sea, no hemos hablado de los partidos de Luismi. Indo cara máis, e eso, eu creo que no momento no que puxeron na súa posición, sí. Aí sí. Aí sí, salvo que día foi un partido contra Andorra, no? Aí último pode ser, sí. Sí, porque por eso está de décimo, claro. Porque nunca acabou de ter esa consistencia, nunca acabou de ter esa consistencia, pero eu miro máis atrás de Luismi, home, pois Zaca polos goles que eu creo que o puxen por arriba, pero sí, tampouco vexo xente, o sea, do 12 de Ferllo pa baixo, non vexo xente que podería estar por diante de. E non me parece casualidade que os mellores momentos de fútbol ofensivo, porque a Ferllo sí que poñería por detrás seguro. O sea, podo dudar con Zaca, pero é que eu non poñería a ningún dos que están, eu dos que hai eso, do 11 para atrás, podo dudar con Zaca, pero non poñería a ninguén por diante de Luismi. Iso, os mellores momentos de fútbol ofensivo de fluidez. Logo lo debatimos. Foron con Luismi xogando aí de enganche. Lembrade non só ahora cara ao final, sino na primeira volta, cando Hidalgo atopa ese Villares, Mario Soriano, Luismi, con Mella na dereita e tal, é porque Luismi xoga por dentro e o Depor brilla. Vamos con no. Van a pensar que tengo algo en contra de Luismi. No estoy en contra de todo. No estoy en contra de Luismi, que yo estoy de acuerdo con la posición. Estoy en contra de Xurxo. Jorge vai deixar de ser guai. Si seguimos No sé de qué lo puso. ¿A quen? A Luismi. Pero que Luismi está bien ahí, que yo no estoy diciendo eso. Estoy diciendo el criterio de mis compañeros. Eu era guai. A mí me gusta Luismi también. Noubi. Este sí que nos va a caer una. É que a xente está moi enamorada de Noubi. Noubi entre 7 e Abrid el paraguas. Pero, o sea, a xente va por recordar que Noubi empeza sin xogar, o sea... Sí, Noubi na primeira volta. Ahora sí que estoy contando la temporada entera. Es que sois la leche, macho. Noubi na primeira volta non xoga prácticamente. Non jugou 151 minutos. Pero es el impacto. Eu dixen que me estaba cobrando unha injusticia. Non, con Noubi non teño injusticias que cobrar. Sei. Que Noubi tamén, o sea, Ai, que risa, por favor. Sendo irregular tamén é quizá o que máis conseguiu reducir a irregularidade dentro de Noubi eu daría o premio de jugador máis mejorado. Sí, exacto. A ver, eu se isto fose un ranking de xogadores cos que máis disfruto vendo fútbol, Noubi sería. E a diferencia de Luismi, la expectativa aquí es al revés. O sea, quiero decir, más o menos, cuando vino Noubi nadie iba a decir, claro, obviamente. Dijo, wow, ¿quién es Noubi? Sí, este vai ser o mellor central da categoría. Claro, no, claro, é que hasta Hidalgo dixo, no lo conocía. Claro, sí, por eso. Y de repente, hombre, pues... No, pero bueno, ao final é eso, tuvo que ir ganándose, estuvo de noveno, tuvo partidos, ahora olvidámonos, pero en Real Sociedad B quítano do campo literalmente, o sea, hombre, porque se iba a acabar en suicidio colectivo. Hidalgo quita do campo literalmente. No nos olvidemos en Cádiz sale no descanso, entra Comas, porque tiña unha tarjeta despois de activar a Noubi Experience. Non le preguntamos a Hidalgo si compraba la full experience. Home, eu creo que ao final acabou comprando, pero no mucho, pero como non vamos a comprar? Suscripción mensual. Claro, está exactamente. Non quere aínda comprometerse por un ano, a pesar do descuento. Aunque sale máis barato. Claro. Entonces, a mí paréceme que está ben, é unha das sorpresas positivas da temporada, pero eu creo que hai 7 xogadores, 8 con Yeremay que fixeron mellor temporada. Pero unha cousa, eso os conta divertidísimo que vai ser Noubi en primeira división. Bueno. Sí. Xa mo dirás en octubre. Chicos. Xa mo dirás en octubre. Vale. Veremos quién juega en primera. Eu creo que é indispensable que hai que apostar por él. Vamos, vai ser divertidísimo, de verdade o digo. Eu creo que o xogador. Eses vídeos no día despois, eses vídeos no día despois. É que razón un pola que estou deseando que empece a temporada, ver a Noubi en primeira. Bueno, aí sale un bait máis. Pero me puedes dejar hacer, que iba a hacer un redoble de tambores. Oh, ya no. Me lo puso ahí, a Ximo Navarro de cuarto. Ansia. Verdad, ansia viva. Bueno, vamos a desvelar el cuarto. Jorge ya lo ha dicho, los demás vamos a desvelarlo ahora, que es Ximo Navarro. Un crack. Un crack. Un crack, Un crack. crack, mastodonte número uno, Yo máquina. soy la primera que más va a defender su renovación. Por favor, Chimo Navarro. Sí, que 4, 5, 2 4, un 5 e un sexto puesto puxemos. Bueno, Así, Ben. Pues yo en mi o sea, primer boceto, en mi primer borrador estaba de segundo. Foi decisivo. Bueno, é que eu creo que é unha figura clave no Decisivo na ascenso. primeira volta, que empeza lesionado e cando Eu non lle entra, din máis polas lesións. Claro, cando entra o Depor empeza a xogar ben, cando se lesiona o Depor vai a pique Empeza a e cando xogar volve, o sea, Es una barbaridad. pode ser casualidad ou non, o creo. o Sin no, derrotas, pero con sin derrotas, Es que unha era pasada lo que 21 aporta, seguidas, non? De É unha cada vez que sale pasada. E titular. aquí no podcast, un dos últimos que veu o noso querido director, que desde aquí lle saludamos, Nunca volvió. Non está vetado, no. No, y de Desde ese día, desde ese día llegó, vino y dijo, quiero vender a toda la plantilla y se marchó. Desde ese día que dixo, ¿tú crees que un lateral influye tanto en el juego? Bueno, Por ahí lo tiene. Pues, Aí foi. parece que sí. Eu dixenlle, un lateral no, Chimo Navarro neste Depor, sí. Claro, é que foi, o sea, Moi cambiou clave. cambiou no todo. Sí, porque fixo que todas as pezas encaixasen e dotou dunha personalidade defensiva ao equipo que sí se sinte cómodo así defendendo o resto tamén. Entonces, Súper clave. Y una teoría que Decisivo. tenemos sobre su renovación, bueno, yo la tengo, creo que os la comenté, es que igual es él el que nos... Bueno, ahora ya sabemos todos, yo creo que va a renovar, ¿no? Es bastante... Puede ser, ¿no? Que Ten toda renueve. pinta. Sí. Pero yo creo que fue un poco más él el tema de la renovación que el propio club, porque si te fijabas en todas las celebraciones en las que todos sus compañeros le cantaban Chimo quédate, Benassi se unió a ese cántico, Hidalgo también estaba, ¿sabes? Yo creo que era más un poco igual el cómo se ve de Bueno. ¿me da o no me da para...? Non sei, Eu creo que o escoitando a Soriano sí que me dá a sensación de que o club tiña dudas e enténdoas. O sea, eu O sea, ¿crees que Benassi cantó por cumplir? Non sei o que pensa Benassi, eu escoitei a Fernando A xente Soriano. deixase levar pola Eu escoitei a festa. Hombre, Soriano. pero Máximo Benassi canta Chimo quédate subido en una cosa en cuatro caminos, Claro, igual no. xa. Non escoitei falar a Benassi sobre Chimo, pero a Soriano sí, Sí. sí que me deu a sensación de que no club Bueno, había igual Dios. fue un pouco entre Pero los é que de dos, verdad que as entendo, o sea, parecéndome clave que eu tamén o puxen, creo que quinto, a mí tamén me generaría dudas é obvio. renovar a un tío como Chimo que caeu lesionado nestas dúas últimas temporadas. Por tempo, que non foron lesións de Claro, 3 que non foron semanas. lesións de Yo me lo quedaba sin dudar. Nin traumáticas que distí, como lle pasou a Mella, oye, foi un golpe, lesionouse 3 meses, mala suerte, ¿no? Que son lesións recurrentes musculares que falan de que, bueno, aí pode haber un problema tamén ao mellor de hábitos, ¿no? Se escoitas a Fernando Soriano, é evidente que el pincha un pouco por aí a Chimo, tiene que ser profesional, tiene que ser un exemplo para os seus compañeros, sendo capitán, creo que esas cousas pois tamén ten que asumir que igual en primeira división se se queda non vai xogar todo e non pasa nada por xogar todo. Es que yo teniendo en cuenta de que no juegue todo, me lo quedaba sin Claro, dudar. pero hai que ter en Evidentemente conta para el rol un que tiene pouco- que tener, pero un pouco todo. Sí, pero bueno, a mí non iso me parece dos indispensables en primeira división, poñendo cuarto, eh. Non me parecen A min tampouco, pero A mí me parece a que desde el renovación banquillo te paréceme puede dar mucho boa también Sí, en noticia. situaciones. pero Pero eso é un tamén pouco entendería que non o renovara. Claro, é que iso é Exacto. Aí o do seu rol, iso é algo que é o que falábamos antes co dos fabrilistas, non? É unha cousa é o que pense o club, e outra cousa é o que pense o xogador. A mellor é, Claro, Chimo, claro. vas ter un rol menor e dixe, bueno, pero é que eu prefiero para ter un rol menor, prefiero ir a outro lado en segunda división a O ser sea, capitán general. Claro, o sea, non non, me es que non merezco, sei. non me merezco un rol menor porque Claro, ascendisteis por mí. Claro, eso depende tamén. Sería totalmente lícito. Bueno, sí, pues sí, que sea por ambas titular. partes. Totalmente. Claro. Lucía negociando con él. Bueno, vale, en ese caso serás titular. Me parece bien, me has convencido. No, me voy a hacer directora Lucía de tería que deporte. xogar con 15, porque a todos les Sí. diría, bueno, vale, vas a ser titular. No, yo no ponía titular. Plantillas de 70 personas. Yo no ponía titulares y si salen mal, por suplente. Y que jueguen las mejores personas como con los de la Claro. Pues a mí me parece importante, un factor muy importante de cara a primera división, tener gente dentro que sepa lo que es Coruña. Eso ya para Hombre, empezar. claro. Sí, por supuesto. Pues eso. Seguimos. No le deis. Le diste ya, ¿no? No. Ah, séptima posición. Despois de Vas facer o redoble de tambores? Trrr, don Diego Villares. Ah, vale. ¿Qué opinamos de la séptima posición de Diego Villares? Aquí Pasounos o diferimos sobre. bastante. ¿Mm? Pero no, pasounos porque o sobre. diferimos No, a Jorge y a mí dúas sí, a vosotros A no. dúas personas nos pasou o sobre, porque A mí. nós Máis pa demos nós, máis pa nós. 10. Unha Hostia. décima posición para os dous Le disteis un Os pedazo. dous? Jolín, coincidimos en e demasiadas eles cosas. dous un 5. Y más Guau. arriba tenía que estar. Pode ser no que máis... Bueno, unha das que Bueno, máis. aí pode. Desde aquí solo voy a decir a todos los oyentes de este podcast que de nada por haberlo puesto de quinto Jorge y yo para que pudiera subir para arriba. Porque si fuera por vosotros, Pois que ¿cómo me vais a décimo. poner de décimo a Diego Villares, chicos? Por favor, Virgen Santísima. Bueno, a mí Todo ese parece trabajo sucio, todo este trabajo que no se ve, todo ese trabajo que hace Diego Villares que siempre defendéis, no lo visteis al hacer el ranking, ¿eh? Décimo. Décimo debe de ser Décimo, de Virgen. número 42. Pero é que décimo é... O sea, no once titular siempre. Exacto. Con no ser titular Ah, ahora siempre. es siempre titular. Venga. Iba a decir una palabrota. Y que juegas ¡Al carajo! Que juegas con tres laterales, o sea, no sé cómo es, pero no es el once titular, el Un décimo 10. posto é bo posto. A eso vamos. Claro. Hablen vosotros, yo no tengo nada que decir. Somos guais, nos. Acabou a temporada espectacular. Eu creo que tuvo momentos máis baixos, Muchos. como muchos. Sí. Que Como pasa? muchos, claro, que facemos? Apagamos o ranking e nos vamos a Ao nuestra final casa. demostrouse Que todos son mejores que Villares hasta que tocas. Exacto. Desde Ao final logo. demostrouse que é indispensable, polo menos neste equipo, porque foi o xogador que deu o equilibrio final para atopar a fórmula para É que a única maneira de que o equipo xogase como acabou xogando, a mellor versión do Depor que se viu esta temporada, a única maneira era que Villares estuvera no campo. Como centro defensivo, de feito Hidalgo recoñece bolo no, Sí, que lle encontraron esa posición. Unha cousa, por certo, que me recordou moitísimo algo que decía o denostado Óscar Cano cando estuvo aquí e cando empezou a colocar a Villares, que decía que na élite. Que? Que? Non coñecen a palabra denostado. Ai, por Dios. Que decía que se vía a Villares chegando á élite era sendo medio centro defensivo, o sea, corrigindo así. Entonces, Imposible. Nah, é tremendo. Vale, bueno. Pensou que o estabas insultando. De esto no me voy a recuperar aún. Bueno, pois Y eso, digo como, pois eso. Que le llamó. ¿Qué le llamó? No. Un saludo desde aquí a Óscar Cano e a Lucía É suerte tamén. na final. É suerte na ¿Qué final. dijiste de Exactamente. Villares? Denostado. Que a mí pareceme que volva a ser indispensable. Acabou, que? Top 4 de minutos. Creo que sí. Sí. Top 4 minutos. É máis, E xogou de todo outra vez. poño unha man no lume a que o ano que ven en primeira división non vai xogar menos de 1000 minutos. Home, non, seguro que xoga. Hombre, esperemos. Bueno, Diego Bueno. Villares está de séptimo. Sí. De sexto, Y de sexto está Billenson. Tigre de las... Muy Eu bien. aquí, Oye, aquí pedazo tamén, de eu creo seis, que, eu o sea, creo que aquí de tamén sexta houbo posición, diferencia de opinión, non? Sí. Eu creo que puxo No, máis Yo lo abaixo. puse de Moitísima, sexto. Literalmente No, creo que sí, lo puse aquí de houbo sexto, 3 contra 1. E houbo Eres el Eu un creo que puxen- sexto, Eu puxeno máis Yo abaixo. lo puse de un seis. cuarto, que 6, foi? Eu cuarto. 6, 4, 12. Eu 12. 6, 4, 12 e 5. Eu puxen Quen sería o no. 4? 6, Non sei. 4, 12 y 5. Yo lo puse Eu de fun o que 6. puxen 12. Quen foi o cuarto? Non sei. ¿Ves que tío? Yo puse de cuarto. Es Quen que no terá se a puede. bandeira de Camerún? Eu solo detrás? puxen un por detrás de ti. Bajamos la persiana y lo volvemos a hacer. Vale, de tercero. Si solo puxen un posto por Bueno, encima da de igual, ti. A ver, no, ahora a quen temos que señalar é deixas de ser guai, automáticamente explícame Sí, eu Sí, puxen yo como de tampouco lo 12. Sí, pois tamén pola, o sea, porque foi decisivo no tramo final, pero foi no tramo final. Entonces puxen por diante a outra xente. Igual, ¿Y el verbo? sí, no, igual 12. Denostado. Pero es que si no fuera por Billenson, igual no estábamos en primera división. No. Si non fuese Sí, por Billenson, pode non ser, estaríamos en Pode primera ser, división. pero Si no aparece la figura de Bill, que es la figura que más se estaba necesitando cuando no fichas a nadie en el mercado Claro, pero de por eso invierno, puxen y el como impacto que tuvo, por eso puxen como o primeiro 12. que non está no 11 titular, no 11 titular, porque de feito, non sei, dá unha sensación de que chega un pouco tarde cando chega e aínda que cambia moitas cousas do equipo que Entonces, la que non, Pero non chega el tarde. polo que sea. O sea, quero dicir, chega cando chega é o tramo final, entonces bueno, non sei. A mí non me parece ningunha burrada, eu puxeno de quinto. Pero non me parece ningunha burrada porque entendo A mí o seu no me parece argumento. ninguna burrada ponerlo de 12, pero yo lo puse de 15. No, pero porque entendo o seu argumento. Parecerme unha burrada poñer Hombre, de 12 a Altimira. A mí yo no te entiendo, Jorge. Y me fastidia Eu sí, tanto porque- no É que entender. puxe por diante a Ferllo. Bueno, joder. Perdón. Sí, claro. E a, Sí, e a Zaca, polo que e a dixen tamén. Mella. No, puxen a Mella por É que diante. tes dous Ah, bueno, 14. tes dous 14. Claro, Dices claro, el 11, el de- claro, por eso. Non sei, Vale, por pa min eso Bill é puxo por pa min diante. Bill cando botei na miña cabeza sería o primeiro dos que non formaron parte do 11 titular, que puxen Sí, a Zaca no Creo que de Jorge no delantero. entendió el juego. Claro, quero El dicir, ponderou eu fun colocando a clasificación e pa min Bill foi o máis importante dos que non tuveron impacto toda a temporada, porque ao final o Depor iba cuarto ou quinto cando empezou a ganar partidos tamén, o sea, Bueno, ya, sí, eso, o sea, ya entiendo lo que quieres decir. Claro. Ah, a él lo entiende. Es que me cuesta mucho no entenderle. Voy a encontrar siempre la vía para entenderle. Pero no estoy de acuerdo, pero para nada, vamos, o sea, Ostras. bueno, Bill foi determinante Sí. en todo caso. Da igual que o ponderes un poquiño máis abaixo porque non Claro, a mí, por exemplo, Noubi, Yeremay e Villares paréceme que non foron menos importantes que Bil. Eu creo que foi máis importante Bil, por exemplo, ves? Claro. Xogando menos. A mí es que me parece que si Bil no llega a aparecer, claro, no sé si estaríamos en primera división. Pode ser. É moi probable. Entonces, que no. Es algo é moi probable que no, pero máis alá dos 6 goles que marca, que en 4 ratiños que xogou é o terceiro máximo goleador do equipo, pero máis alá de iso, o sea, eu creo que sin Bil o equipo non atopa, non pecha o círculo, ¿no? Por decirlo así, de pois o que falamos de Villares de aí, Chimo aí, pois outra das pezas para pechar ese círculo foi Bil en Songo. E de feito Hidalgo recoñecía, no, tamén na entrevista, no, que atoparon como ese xogador que podía xogar máis en longo, sí, e ese xogador que era un poquiño Mulatieri e era un poquiño Zaca, determinante, decisivo, e que marca os dous goles de ascenso, ademais. Unha locura. Que non é solo o impacto que tivo neses 19 partidos. No, que hombre encima coge e dice, tranquilo que vas a ter un partido tranquilito. La foto del ascenso, la foto del ascenso, aquí mía. Claro. Exactamente. Bueno, yo a ti te lo compro todo, Jorge, no te preocupes. Gracias por lo apartamento. A ti. Menos una posición que estoy pensando. Seguimos con el quinto puesto, que es para Miguel Loureiro. Yo creo que Loureiro ya, más allá de rendimiento o no rendimiento, que evidentemente tuvo buen rendimiento, también es un poco números, ¿no? Lo jugó claro, prácticamente todo, en una defensa que no paró de cambiar, sobre todo durante la primera vuelta. Y él siempre estuvo ahí, o sea, se generaba todo alrededor de él. Sí, era, ¿no? Era a terra firme. Y jugando de todo, pasó por todas las posiciones casi, o sea... Hay polémica nas nosas noticias. Bueno, polémica. Están mirando entre 3 e 7. Ostras. Ostras. E que... ¿Quién es el 3 e quién es el 7? Ti e máis eu somos... Ah, no. Ti e Xurxo sodes o 7, eu son o 6. Eu diño un 3. E Jorge es el 3. Sí, claro, pero... A ver, non me parece nada descabellado darle un 3 a Loureiro. No. É que a o sea, mí estar parece... de tercero. Claro, o sea, que a mí parece que todo, un equipo que non tiña centrales acabou sendo el o central dunha defensa que sin centrales... estuvo entre as menos goleadas da categoría. No, sí. Entonces, o sea, que a mí paréceme que tendo que asumir, ostras, tuvo o plato cheo, porque xogando por encima moitas veces hasta que aparece Chimo, tiña que ser el o pai de todos, de corregindo aquí a Noubi, corrigindo ali a Barcia, non sei. Pasa que non é tan espectacular como Noubi, no, obviamente, como Chimo. Claro, obviamente, eu creo que é como a historia da vida de Loureiro, non? De perfil baixo, el marketing, es el marketing, o sea, caladiño, no, es verdad, es xogador que non ten un talento espectacular, claro. Bueno, non olvidemos que aquí moita xente pensaba, moita xente era rollo, no, pero que fai Loureiro titular? Noubi Barcia. De hecho, yo voy a decir una cosa que no se malinterprete, pero menos mal que bailó el cabaliño, porque mucha gente en ese momento dijo, hombre, Loureiro, ¿sabes lo que te quiero decir? Cuando lo jugó todo, o sea, claro, prácticamente todo. É un xogador que é indispensable, ademais, de vestuario, sí. Como lle chaman, hijo de Hidalgo, en plan, indispensable para o adestrador, porque claro, xoga sempre concentrado. Ese tipo de xogadores valen ouro, e máis nunha defensa, eso que en moitas ocasións non tiña certezas. Pois Loureiro, dentro dese 6 constante, algunhas veces daría o 4, por suposto, e outras un 8, foi ese 6 constante sí, sempre correcto. Tan necesario, además. Imprescindible. E se ademais ten ese factor clave de disponibilidade, que xoga todo, xoga de todo, claro, ten que estar moi arriba. Sí. Non sei de 7, de 3, pero ten que estar moi arriba. Mismo o quinto posto, obviamente todo é debatible, pero non me parece ninguna barbaridade. No, a mí tampouco. Y vamos a entrar en el top 3. ¿Estáis nerviosos? Bueno, que ya lo sabéis, claro. Vais a estar. En el 3 y en el 2 ya lo puso Jorge. Non fixete xa o redoble. Hacer un speech. Temos o 3 e logo vamos dar, entre os dous que quedan, o top 1. A ver, Jorge, Xurxo. Intriga sí, ahora. Top 1. Para los que no nos veis, en el puesto 3 está el Timira. Yo creo que 2 y 3 es lo que más bailó, ¿no? Sí. Ahí sí que bailó un montón. De hecho, lo podemos dar todo sí, ya, ¿no? Sí. De segundo está Quagliata y de primero, evidentemente, está Mario Soriano, que es una porquería. Bueno, era como no tenga ninguna intriga al puesto. Muy evidente que Mario. Foi unha das notas unánimes, Mario claro. Soriano. Hombre, vamos a ver. Es que sí, bailamos máis entre o 2 e o 3 porque con Altimira hai un 4. Ah. Sí, porque eu puxen eu e 4, claro, ¿no? Porque puxen a Loureiro de, porque puxo a Loureiro de terceiro, claro. Pero bueno, a mí tamén sí, me parece correcto. É dicir que o top 5 está moi... Ponderaches un pouco de Vila Songo, ¿no? Non xogou toda a temporada Altimira. Claro, un pouco eso. Pondero máis a Loureiro. É que eu creo que Altimira e Quagliata, que están aí segundo e terceiro. Si, eu o meu top 3 é ese, o que está aí. Yo non lo sé el mío, la verdad. O meu e o teu. Es con Altimira segundo. Altimira segundo. O meu é así tal cual. Por que din a Altimira segundo en vez de a Quagliata? Polo que falei de Noé, o impacto. Obviamente el xogou moitísimo máis. Chegou, empezou de central, logo foi carrilero, logo foi lateral, logo foi extremo, e en todos os aspectos do xogo aportou moitísimo, en defensa, en ataque, en todo tipo de situacións. Entonces creo que foi o que levou o nivel competitivo do equipo unha barbaridade, sostivo o equipo cando non estaba Chimo todavía. Para min foi clarísimamente o mellor fichaxe de inverno de toda a categoría, e habería que ver de inverno de verán. De inverno de verán, e habería que ver de inverno do Depor nos últimos, vaite ti saber cantos anos. 5 anos, por lo menos. Seguro, claro. Entonces, eu he de decir que Xurxo veume poñer as notas e dudei moito, o sea, andaba como o 2 pa Coagliata, cambiaba. Eu creo que Coagliata... Hombre, mi primer borrador es Chimo el segundo, en pero el segundo he de no sé, decir que ao final, porque me pesaba moito o tema do impacto, no? A pesar de chegar en inverno, pero ao final é que Coagliata tuvo impacto encima todo o ano. Todo o sea, ano, foi o que me valeu sin un pouco. Rede, xogando moitos meses sin rede, porque Escudero ao final estaba disponible, pero é que Escudero estuvo lesionado, o sea, Exacto. Tamén a cuestión de disponibilidade un dos xogadores que máis minutos tuvo, xogador que viña desconocido ao final, porque Altimira viña de xogar en primeira división co Villarreal. Coagliata chegou aquí como, bueno, e pero entendeu moi rápido. Claro, por eso, de que vai por eso che dixo, o sea, a miña sensación é que eu estaba ofrecime dúdas en defensa, igual que en ataque, sí, ¿no? por eso. No, e a mí sí que me sorprende. Eu creo que en defensa cumpliu, claro. Entonces, bueno, pero bueno, o rendimento de Coagliata a min este ano probablemente a nivel de global, eu creo que dudei incluso un pouco de Loureiro, de poñer a Loureiro de segundo, incluso entre ele e Coagliata aí nese top 3, pero despois de Mario Soriano eu creo que Dios, acabou a temporada sin ver ningunha roja. Acordades vos que falábamos sí, ao principio? Foi o máis tarjeteado do Depor, foi o máis tarjeteado do Depor. Sí, hai un tema na web. Sí, das estadísticas. Son curiosas algunhas. Sí, por eso, pero bueno, esta no. Pero bueno, e despois arriba Mario. Precisamente eso do que das tarjetas do que fala é que defensivamente non é que sexa o que ofreza dúdas defensivamente por non ser intenso, todo o contrario, sí, a veces é tan intenso que se pasa? Que igual non mide ben e cando o rival ten o balón controlado pois igual lle custa máis, pero ainda así fixo un temporadón descomunal non á altura de Mario Soriano. Del cual ya no vamos a hablar. No, de Mario xa dixemos todo o ano. É que se nos acabaron... A mí lo único que me parece mal es que non tenga ninguna intriga esto. O sea, desde que empezamos ya sabía todo el mundo quién era. ¿Sabes qué pasa? Que desde a jornada 10 deixou de ter intriga. Esto. Claro, eu creo que... Pero bueno, maravilloso, o sea... Sí, no, que ojalá o ano que ven, ojalá o ano que ven teñamos que facer o mismo. Sí, no. No haya intriga. Por dar un dato máis, leva 109 partidos seguidos xogando. 106 de titular en segunda división. Claro, é que se falas da disponibilidade de Loureiro, a de Soriano... Claro, é que Soriano reúne todo. É que leva todo ao extremo. Disponibilidade, nivel, claro. O sea, para de ser... No pares. Os 42 partidos de titular, sí. Porque Hidalgo que lle preguntábamos, oye, va a jugar Mario para ter ese récord. Veremos. Si dixen antes que non iba a ser divertido en primeira, que ganas de ver a Mario Soriano en primeira. Sí. O sea, e que merecido. No, por supuesto. Qué maravilla. Vale, pois... Qué bueno, maravilla. Pois así queda nuestro... Sí, sacadelle unha foto. Podemos... E poder rajar. Dicilo para a xente que nos todo. escoita. Bueno, les digo el top 9, ¿no? Sí, home, sí. Non, bueno, uno Mario Soriano, segundo Coagliata. Escribímolo na descripción. Tercero Altimira, cuarto Chimo Navarro. Me tenéis que hacer como lo hacen en el Depor. Quinto Loureiro, sexto Vilensomos, séptimo Villares, octavo Jeremai, noveno Noubi, décimo Luis Micruz, ya no os digo la posición, siguen, Ferllo, Eda Chouri, David Mella, Germán Parreño, Mulatieri, Stoikov, Ricky, Noé Carrillo, Dani Barcia, Escudero, José Ángel Patiño, Arnau Comas, Grajera y Cristian Herrera, que lo cierra el top 25. Bueno, yo estoy bastante satisfecha. Sí, viendo así, sí, viendo así el global, creo que... Creo que nos compensamos mutuamente. Sí, creo que bailando, o sea que alguna posición que podrías cambiar, pero está... Entonces somos todos guays. Sí, siempre lo fuiste, ya lo sabes. Pero es que no sé, de alguna forma tengo que meterme con él. Y eso que Xurxo y yo pusimos las notas súper parecidas, ¿eh? Porque cuando me las puso en el Excel teníamos... Os primeiros 6 ou 7 eran idénticos. Teníamos lo mismo. Ya, es una pasada. Bueno, pues ya está. Estas son nuestras notas. Vamos a recordar que acaba de salir hace un ratito, que también lo tenéis en la web, que oficial la temporada en primera empieza el fin de semana del 15 y 16 de agosto. Que había... No queda nada. No queda nada. Es que dentro de un mes ya vuelven a entrenar, casi. Sí, sí. Bueno, menos. Dous meses e xa empeza a liga. Xurxo, fai o teu antes de irnos. No, aún no nos íbamos a ir, porque iba a recordar que el Castellón y el Almería empató a 1 en el playoff. ¿Qué es playoff? Y que el Málaga le ganó a Las Palmas en casa. Bueno, no. Ti non estás tranquila. Sí, estou tranquilísimo. Que querían verse. No, es verdad. No es que nos quisiéramos ver. Solo que ahora vexo as aficións e digo, Qué divertido ascender Hombre, en playoff. Los vídeos de la afición del Málaga en el aeropuerto son un escándalo. Pero bueno, O sea, que prefiero esta tranquilidad. Abrazo la tranquilidad. É o que máis se valora. A mí me da un pouco de FOMO, pero sí. Bueno, pero vivo, sí. Vivo Bueno, no sé cómodo. si visteis algún partido o no, no sé cómo... Cachiños así tal, Sí. pero é que ahora mismo segunda división. Bueno, pues que va a ser nuestro rival, uno de estos cuatro también. Pois cando sea, pues cuando sea. Veremos repetidos os partidos de playoff. Además ya sabéis quién va a ser, que ya os lo dije. Exacto, sí. O que está claro é que está abertísimo pa volta os dous Sí, partidos. volta que Ostras, xa entre están moi semana, abertos. xa entre semana, o sea que Bueno, creo que o Málaga te Yo creo que el bastante ben. Málaga. Ten moita ventaxa, sí, pero bueno, é un 0-1, me refiero. Tampouco... 0-1 e factor cancha. Sí, pero bueno. El Málaga Gañar que lleva Las Palmas O Las Palmas 0-2. Entonces, bueno, veremos. con Villashiro. El Málaga es el que va a subir, chicos. Bueno, pues ya está. É o de deixámoslo. Xurxo, que faga Xurxo, Ah. eu non... Comentade o top, Sí. facede o voso top, rajade do noso top con respeto, Sí, por favor. Argumentadamente, e por suposto dadelle like Sí. e suscribidevos. Suscribirse porque vamos a andar por aquí rompéndovos a cabeza todo verano. Hemos hecho el podcast más largo de la historia de los podcasts. Sí, madre los mía. cortos. Ahora vamos a empezar a hacer los cortos, Ahora decía. Que lo íbamos a hacer por la Intentaremos. mañana diciendo lo Decía. hacemos corto porque yo me tenía que ir a María Pita, lo del Básquet Coruña. Menos mal que no lo hicimos por la mañana porque esto, bueno, lo hubiéramos acortado, pero no hubiéramos perdido tanto tiempo Non quedaría tan ben. aquí. Exacto. Tan bonito. Y... Se xente quere pasar tempo con nós. Sí, bueno, no sé. Bueno, venga, nos vemos el lunes que viene, ya lunes, ¿no? Esperemos. Bueno, Sí, esta Sí, vez xa esperemos. lunes. Sí, lunes é unha hora normal. Veña, ata logo.